Temos o espectáculo de non ser para ser de todo. Pide que vos convido a vos ver. Ven que te reto a te ver a ti, desde ti, en ti. De certo, a vida iba en serio. Por iso morrer non conta números. Eras moza, cómplice nunha derrota que non sumabas. Feliz por terte insomne, por inmortal. Xa temos cadáveres amigos e coñecidos. Sabemos da morte o legado inútil. Pero que ridículo, non? Abrazar o feito feliz de xa medrar. Camiñar ás aforas, en tempos asépticamente tan alienados. Pois a miña relación con Xela é a dun lector que se aproxima a descubrir a poesía, neste caso o que atopo é unha poesía rompedora, dunha muller valente, dunha muller que se atreve a abrir novos camiños, e sí que recoñezo que pode ser unha linguaxe un pouco densa, un pouco barroca, críptica en algúns momentos, que dificulta un pouco a lectura, pero realmente son poemas, toda a súa escrita merece unha lectura detida, non? Xogamos un pouco como facendo unha imaxe poética, como con ese baúl que temos nas casas, eses que herdamos das nosas avoas, dos nosos avós, e que sabemos que contén algo importante dentro, pero non temos a chave. E a veces aparece a chave ou certas cousas móvense ao noso redor e fan que esa chave se presente diante de nós, entón a poesía ábrese, o baúl ábrese e acada unha nova dimensión, entón cobra o significado. Eu recoñezo que algo así me pasou ca poesía de Xela, especialmente con algúns poemas, e animo a todo o mundo a súa lectura, porque creo que é unha poeta que debe ser coñecida, que debe ser valorada e que debemos ter entre nós, sin duda.